Aínda que oficialmente a carreira comeza o día 3 de decembro, hoxe xa se deu o pistoletazo de saída de cara ás primarias do PSOE en Pontevedra. David Regadés, acompañado de varios membros da súa candidatura, deu a coñecer esta mañá as 10 propostas que defenderá durante este proceso de primarias e tamén de chegar a ser o secretario provincial. A primeira é o liderazgo provincial, a segunda a igualdade. As mulleres, estando máis formadas e máis preparadas cos homes, non teñen a mitade dos postos de dirección nas empresas. A mitade do CEO, a mitade da terra, a mitade dos postos de peso na Executiva Provincial de Pontevedra. Ese é o noso lema e ese vai a ser a realidade do partido en Pontevedra. A terceira, loitar pola cohesión do seu partido, pola cohesión do PSOE. Sexamos capaces de ir con un partido integrado, cos 3.000 militantes da provincia de Pontevedra, nun proxecto único e nun reto único, ganar as próximas eleccións municipales e ser primeira forza que vamos a ser con moita claridade e con moita rotundidade na provincia de Pontevedra. A cuarta, garantir a autonomía local. A quinta, recuperar a relación coas comarcas e recuperar tamén con esta quinta proposta a Festa da Rosa. Ese vai a ser un dos nosos retos. Os socialistas vamos a celebrar todos os anos a Festa da Rosa na provincia de Pontevedra para unir máis este partido. Vamos a conseguilo e vamos a facelo con unha sede que sea itinerante. E cada ano vamos a estar en unha das comarcas da provincia de Pontevedra celebrando esta festa de unidade, esta Festa da Rosa en Pontevedra. A sexta proposta sería a coordinación entre organizacións, a sétima a formación dun equipo, a oitava abrir novas canles de comunicación, a novena contar coa xuventude e a décima e derradeira a activación da militancia.